Bo día, sodes moitas as persoas que xa dispoñedes dun dos composteiros que o Concello cede de xeito gratuito e xeralmente sabedes perfectamente como empregalos. Porque a fin de contas isto da compostaxe non é nada novo, é un procedimento que leva facéndose moitos anos na nosa terra. Sen embargo, hai algunhas cousas que van mudando e precisamente este vídeo ten como fin repasar todo o que se sabe hoxe en día para con moi pouco traballo obter un compost da maior calidade posible. Únete ao cambio é o lema que reza a nosa páxina e que precisamente é así. A sociedade ven demandando uns cambios, Europa cada vez apreta máis a normativa e as cousas pouco a pouco van mudando, por sorte tamén vos digo. E non hai opción a esquivalas. Podemos ir adaptándonos pouco a pouco ao cambio e gañar confianza mediante a aprendizaxe ou podemos deixalo para a última hora, pero finalmente chegará, de xeito inevitable chegará. Así que enhoraboa a todos os que estades aquí porque estades no camiño correcto. Bueno, a primeira pregunta que poderíamos facernos é por que é importante compostar? A resposta ten que ver co gráfico que tedes aí na dereita. Nel se representa a bolsa de lixo que de media xeramos os galegos nos nosos fogares, non? Como podedes ver, un 6%, por exemplo, correspóndese co vidro, un 18% cos envases lixeiros, 15% papel e cartón, pero a parte importante a que está aí sinalada con un cor salmón, que representa o 42% dos residuos e correspóndese cos residuos orgánicos e biodegradables. Se a isto lle sumamos os restos de podas e céspede, en Galiza a fracción biodegradable supera o 50%. É dicir, máis de metade. E que facemos actualmente con estes residuos? Bueno, pois o seu fin é a incineración ao vertedoiro. Dito doutro xeito, gastamos inxentes cantidades de recursos naturais e económicos en recoller, por exemplo, unha leituga, transportala centos de kilómetros para rematar queimándoa. A fin de contas, o que estamos facendo é transportar e queimar auga. Bueno, o obxectivo de reciclaxe fixado pola Unión Europea para o ano 2020 era do 50% de reciclaxe. Obviamente, non o acadamos. E que claro, como podemos acadar unha cifra de reciclaxe así se xa a metade do lixo, a fracción orgánica, non se recicla? O sistema non é sostible deste xeito e a alternativa é a compostaxe. Pero que é compostar? Bueno, por definición, compostar é someter a materia orgánica a un proceso de transformación para obter un produto estable, que é o compost. En realidade, non é diferente o que ocorre na natureza. Non deixa de ser unha imitación destas. Se ti, por exemplo, tiras unha mazá ao chá, co paso do tempo acaba descompoñéndose, degradándose por parte dos descompoñedores. Isto é o mesmo, o único que agora somos capaces de favorecer as condicións óptimas para o desenvolvemento dos miles de microorganismos e resto de bichería que descompoñen a materia orgánica. E por outro lado, isto que nos permite? Pois reaproveitar o que ata o momento era un residuo orgánico, un problema, para convertelo nun subproduto con valor engadido como é o compost, evitando ao mesmo tempo que vaya ao vertedoiro. O compost, pola súa parte, é un fertilizante natural, rico en materias húmicas, que pode ser aplicado directamente no solo para mellorar as súas propiedades. En apariencia, este é un dato moi importante, é, tanto en cor como olor como textura, semellante á terra do bosque. Un dos erros frecuentes é asimilar que o compost é esterco, e non é así. O esterco é un produto inmaduro que nada ten que ver nutricionalmente nin estruturalmente co compost. Unha asociación que producese moitas veces porque nos sistemas de compostaxe individuales hai un exceso de auga e o proceso non funciona perfectamente. Pero, ben feito, a apariencia final do compost sería eso, terra de monte. Pode ser directamente empregable en xardinería, horticultura e agricultura. Unha das ventaxas da compostaxe é que, como decíamos, a materia orgánica é fundamentalmente auga. Así, simplemente por este feito, cando nos temos 100 kg, por exemplo, de lixo orgánico, ao final vamos a obter entre 25 e 30 kg de compost. Por que? Porque unha parte importante que era auga evapórase, pasa ao substrato ou é consumida polos organismos que habitan no composteiro. Vale? Moita xente pode estar a favor disto e di, eu levo moito tempo compostando en pila, por exemplo.
facendo unha pilla. É perfectamente viable. Sen embargo, o composteiro ofrece unha serie de ventaxas. A primeira é que o estar nun recipiente máis confinado permítenos controlar dun xeito máis preciso a humidade e a temperatura. É sinxelo de instalar e de traballar con el, ocupa moi pouco espacio e bonito, ou polo menos non xera un rechazo visual, e reduce as necesidades de auga, porque un proceso de compostaxe ben levado produce calor, e como consecuencia deste calor evapórase a auga e é preciso engadirlle. No composteiro está máis controlado porque a auga que se evapora queda no propio composteiro. Outra das ventaxas fundamentais que observamos cos composteiros é que moitas veces a xente nas pilas de compost non bota todo o que lle gustaría porque ten animales. E os animais van ali, escarban e desfán a pilla. No composteiro isto non pasa porque está aí confinado. A parte, o valor nutricional do compost que sale dun composteiro individual é mellor por o simple feito de que coa chuvia non se lava. En definitiva, o que se produce co composteiro individual é unha aceleración do proceso de descomposición e mellora da calidade do compost. O seguinte paso que deberíamos de decidir é onde colocar o composteiro. Hai dous requisitos que son fundamentais. O primeiro, que este en contacto coa terra. O composteiro por debaixo está oco porque precisamente necesita unha colonización por parte de toda esa bichería que vai a ser a encargada de descompoñer a materia orgánica. O segundo punto crítico é que este preto da vivenda. Ten que estar cómodo. Inicialmente moita xente levaba o composteiro ao recuncho máis alonxado por medo a que dese problemas. Que pasaba? Que ao final, por unha cuestión de comodidade, non se empregaba por non ter que ir a botar ali. Un composteiro ben levado non vai a xerar ningún tipo de problema e posto que vai a ser algo que vamos a visitar con relativamente alta frecuencia, ten que estar nun lugar preto ou cómodo. Moitas veces me decides, bueno, é que a mí non me importa pasear para ir a portar a materia orgánica e logo me está máis cerca da horta para quitar o compost. Perfecto. O que hai que ter en conta é valorar isto, a comodidade, ben sexa polo inicio ou polo final do proceso, tedeo en conta porque é algo importante. E logo hai outra serie de conceptos, de cuestións, como que ten que estar ben equilibrado, non pode estar colocado torcido porque ao final vai acabar colapsando, e ter espacio para traballar, ao final hai que abrir a tapa para botar os restos, hai que remexer, e todas estas cuestións pois debemos de deixar un espacio axeitado para poder facelo. Unha recomendación moi útil, que é certo que rara vez se pode cumplir, é colocalo baixo unha caducifolia, porque así as follas da árbore protexerán do calor excesivo no verán, evitando que se evapore demasiado, en inverno que non fai calor, pois permiten que pasen esos poucos rayos de sol que lle van a dar un puntiño quente. Que se pode e que non se pode botar no composteiro? Hai unha serie de residuos orgánicos que todos temos en mente pensados para un composteiro, como poden ser os restos de froita, de verduras, mondas de pataca, restos de erva, pero ademais diso existen outras moitas cousas que poden ser perfectamente compostables. E moito máis, é que lle van a dar un valor engadido ao compost, porque o composteiro é moi semellante a unha persona. Canto mellor come, mellor vai a ser o produto que sala. Así, pois, outras cousas que podemos engadir, pois, arroces, pastas e pan, escarbadentes, paus de xeado, pequenos restos de madeira que non este tratada con ningún produto químico como barnices, poden ir perfectamente, sempre triturados en anacos pequenos. Os restos de infusión, cafés, poden ir perfectamente. Hai que ter a precaución no caso das infusións de que a bolsa sexa de papel, non sexa das de plástico, porque nese caso non valería, e ademais debemos retirar a etiqueta da bolsa de infusión, porque xeralmente son de cores e teñen tintas. As tintas teñen metales pesados que pasan a formar parte do compost e é algo que debemos evitar. Do mesmo xeito, pódese botar papel branco dunha servilleta, do papel de cociña, pódese botar sen problemas. Volvemos ao mesmo, que non teña cores porque as tintas teñen metales pesados. Inda que sexa papel, por exemplo, con restos de aceite, de escurrir as croquetas ou de pasarlle a cociña. Non ten ningún problema. Non poderíamos
Engadir papel, por exemplo, de que empregamos con algún produto químico, cun limpador de cociña, que lle pasamos o papel, nese caso non, pero no resto sería viable en todos. E logo, cáscaras de ovos, cáscaras de outros froitos secos, cáscaras de mariscos, pódense botar sen problema. É certo que non se van a degradar, ou non se van a degradar o completo ao final do proceso de compost, pero van liberando minerais como calcio, fósforo, que vanlle dar un valor nutricional moi interesante ao compost. Pequenos restos de sardinería tamén se poden botar, pero sempre o máis triturados posible para acelerar o proceso. E finalmente a parte máis crítica son os restos de carne, peixe, embutidos, espiñas e osos. Este tipo de cousas que xeralmente se evitaban, igual que os cítricos que tamén se poden botar perfectamente no composteiro, existe esa especie de mito con eles, pois a carne ou peixe pódese botar. É certo que poden producir máis problemas de cheiros se non está ben remexido e ben tapado, as cuestións que veremos despois que teñen que ver co mantemento. Pero tamén é certo que lle van a aportar un valor nutricional ao compost excelente, van a facer que o proceso colla temperatura e a degradación sexa moito máis rápida e moito máis eficiente. Polo tanto, ao final é recomendable ir incorporándoos pouco a pouco no noso proceso, evitando así tamén que vayan ao contedor verde, e vanlle aportar unha calidade fundamental. Dadevos conta que cada vez que se merca un fertilizante químico, sempre se busca que teña nitróxeno, fósforo e fosfato. Son esenciais para as plantas. E onde están eses minerais? Precisamente nas proteínas, na carne e no peixe. Pola contra, que é o que non está permitido botar? Pois restos de comida líquidos ou aceites. Non é que non se poidan compostar, pero é que se lle aportamos unha cantidade de líquido así tan grande, de repente vai a descompensar o proceso de compostaxe e vai a sufrir problemas. Non se poden botar medicamentos, produtos higiénicos como cueiros, compresas, tampóns, tampouco os bastoncillos dos oídos, que é unha das cousas moi frecuentes que se atopan nos composteiros, ou as toalliñas húmidas, que son, moita xente pensa que son de papel, pero non son de papel, levan plásticos, levan perfumes. En xeral, as toalliñas húmedas, se podemos desterralas da nosa vida, mellor, porque ambientalmente son un desastre. Non se poden botar os restos destinados á recollida selectiva, que para iso se están os seus contenedores, como cartón, envases, vidro, a bolsa de aspiradora ou restos de barrer, que son unha mistura de mil cousas imposibles, pilas, pinturas, barnices, os tecidos, a roupa tampouco se pode botar, inda que pensemos que de algodón non vai a descompoñer ben, en moitos casos vai a ter trazas de outros materiales sintéticos, filtros de cigarro ou cinzas. Coas cinzas existe unha excepción, por exemplo, unha cinza dunha madeira non tratada, dunha chimenea, podemos ir incorporándoa, pero con moito cuidado, facendo capas moi finas, porque senón vai a pelmazar e vai a parar por completo o proceso de compostaxe. É moi importante, unha das afeccións máis frecuentes dos composteiros, non se poden botar excrementos de animais carnívoros, pensando especialmente en gatos e cans. Inda que os teñamos moi cuidados, non deixan de ser carnívoros que teñen parásitos, que teñen vacinas, que teñen medicamentos, e todo iso pasa ao compost. Se, por exemplo, son as serraduras dunha xaula dun coello, aí non habería problema, pero cos carnívoros temos que evitalos como sexa. Unha vez repasado que podemos e que non podemos botar, o seguinte punto é como iniciamos o proceso de compostaxe. A compostaxe mediante un composteiro individual como os que suministra o Concello é sumamente sinxela. Simplemente hai que seguir unha serie de pasos para obter un produto de calidade e sen moito traballo. Imaginemos que iso que tedes na imaxe é un composteiro aberto á metade. O primeiro que debemos de facer é engadir unha base do que chamamos estruturante, unha base de 10-15 centímetros que permita que circule o aire por ela e tamén reter o exceso de humidade que van a aportar os restos orgánicos que botemos no composteiro. Idealmente, este estruturante son restos de poda triturados, pero como é un material moi difícil de ter, en moitos casos a nivel usuario, pódese substituir por outras cousas, como pequenas ramas, follas secas, erva seca, centos secos.
En realidade é calquera cousa que permita a circulación do aire para que acade a materia orgánica e que este seco para compensar esa diferencia de humidade. Unha vez creada a base a camiña, digamos, de estruturante, engadimos a nosa materia orgánica e inmediatamente remexemos. Un remexido moi lixeiro, un remexido superficial para romper as grandes aglomeracións, romper, fragmentar un pouco anacos grandes de materia orgánica, favorecer así o proceso de descomposición e evitar problemas como cheiros. Unha vez que fagamos este remexido lixeiro, tapamos con estruturante. Isto é moi importante porque ese estruturante que engadimos, que como vimos antes pode ser diferentes tipos de materiais, vai a regular, por un lado, a humidade que ten en exceso a nosa materia orgánica, vai a evitar que aparezan malos cheiros e tamén moi importante vai a evitar a aparición de mosquiña. Seguramente moitas veces nas vosas casas observáchedes que ao deixar unha maza só un día na cociña, pois sen saber ben como aparecen un montón de moscas pequeniñas. Nos composteiros individuais pasa o mesmo, basta con que este unhas horas aberta sen tapar correctamente a materia orgánica para que as moscas poñan ovos, eclosionen e a seguinte vez que vamos a abrir o composteiro individual sale unha nube de mosquiñas. Polo tanto, moi importante tapar sempre ben con estruturante. Este proceso o repetimos como se tratase dun sándwich no que vamos combinando capas de estruturante con materia orgánica. De vez en cando é necesario facer un remexido máis en profundidade, unha mistura do material que nos permita pois homoxenizar esas capas superiores coas capas de abaixo e que non nos queden pois fragmentos illados que non se descompoñen. Cada canto é necesario facer este remexido? Bueno, pois depende de como queramos levar de ben, pero por decirlo de algún xeito, se o facemos unha vez por semana este remexido en profundidade, vai a ser máis que suficiente para obter un compost de altísima calidade e un proceso moi ben optimizado. O que vai a ir pasando é que co tempo, na base do composteiro, teñamos un compost a medio formar, pero no que xa non se observan restos orgánicos evidentes e unha capa superficial na que estamos aportando material fresco e, polo tanto, en proceso moi maduro de degradación. Cando cheguemos a este nivel, nos remexidos profundos non é preciso chegar ata baixo, porque senón o que estaríamos facendo é misturar pois parte xa feita con material inmaduro. Neste caso, pois digamos que o remexido nos aportamos esta capa de materia orgánica, remexemos coa parte inmediatamente inferior, pero sen ir moito máis abaixo, e tapamos con estruturante. Este proceso o vamos repetindo a medida que vai gañando altura. Digamos que en término medio, aos 6 meses poderemos observar xa compost, é dicir, unha terra sen restos evidentes de materia orgánica e, como decíamos ao principio, con aspecto terroso de terra de monte. Nesta secuencia de imaxes podedes ver como, por exemplo, neste composteiro a parte inferior xa está nun estado de degradación máis evidente, ainda existen restos orgánicos que se poden diferenciar, pero por abaixo está bastante degradado. E a parte superior moito máis inmadura. Que problema se observa neste composteiro? Que está sen tapar. Se pasa así unhas horas, a seguinte vez que vayamos, pode cheirar, seguramente cheire, hai moita materia orgánica sen nada de estruturante que compense un pouquiño e ademais vai estar cheo de moscas. Na seguinte imaxen, observamos que a parte de abaixo está xa máis feita, hai unha zona intermedia na que se observan perfectamente ainda as mondas de patacas, está tapado con herba. Non é o ideal porque a herba vai aportar un exceso de humidade que non cumpriría a función do estruturante. Pero se non temos outro tipo de material, casi mellor tapar cun pouquiño de herba ainda que sexa verde que deixalo sen tapar. E na última imaxen xa se observa perfectamente como temos unha zona da metade do composteiro aproximadamente que estaría perfecta xa para a extracción de compost, temos un compost perfectamente feito e unha capa superior inda inmadura. Neste caso poderíamos retirar esta base, deixar que caia o fresco e continuar co proceso.
Existen 3 parámetros críticos na compostaxe. Son a temperatura, a humidade e a aeración, e ademais están interconectados entre eles. Se o noso composteiro ten unha humidade e unha aeración axeitada, vaise producir un incremento da temperatura como consecuencia da actividade microbiolóxica que hai aí. Se nos falta humidade, o proceso pararase porque ao final todos os seres vivos necesitan auga para vivir. Se ten moita humidade, vai a saturar os ocos de aire e tamén vai a parar o proceso e, polo tanto, ten que haber un equilibrio, unha humidade axeitada, unha aireación axeitada. E isto o conseguimos coas tarefas de mantemento, que basicamente son dúas, remexer e regar, non ten nada máis. Con que frecuencia é preciso remexer en profundidade? Bueno, o comentábamos anteriormente cunha vez a semana sería máis que suficiente, pero que ademais a compostaxe ten algo moi bo e moi interesante que se ti o faz perfectamente, se sigues todas as indicacións vas a ter un produto de moi boa calidade nun tempo de contenido, nun período de tempo máis reducido, pero se ti o faz un pouco peor, vas a obter finalmente compost e tamén vas a estar xa fomentando que esos residuos non viaxen centos de kilómetros para queimarse. Por lo tanto, pódese adaptar un pouquiño ás necesidades de cada un. Pero bueno, como referencia, unha vez a semana sería máis que suficiente. Hai ademais algunhas excepcións a isto ou algúns casos a resaltar e, por exemplo, cando se depositen grandes cantidades. Imaginade que facedes unha comida na vosa casa e hai un montón de xente e vades a aportar unha cantidade moi grande de materia orgánica. Neste caso sería moi interesante facerse un remexido en profundidade para evitar que se apelotone todo ese material. Xa o aportamos, non vamos a engadir estruturante suficiente, entón o mellor é remexelo, deixalo xa preparado e despois diso tapar. Outro caso, outro suposto, imaginade que vos vades de vacacións. Durante un mes, marchades e o composteiro queda sen ningún aporte de materia orgánica. Podedes decir, bueno, como eu non lle botei nada, non fai falta remexelo. Pero lembrade que a compostaxe é un proceso vivo. Ese compost seguiu madurando, a bichería que está aí traballando seguiu. É moi posible que no centro este seco ou que nas paredes este moi húmido. Por lo tanto, ven moi ben remexelo, inda que non levase aporte, como mínimo unha vez ao mes, para misturar e homoxenizar todo iso. E polo mesmo motivo, cando permanece, por exemplo, máis de 3 días emitindo vapor de auga, que significa que está quente, é moi posible que no centro do composteiro se seque, basicamente porque se está evaporando por aí. Nese caso tamén é recomendable, inda que fose fai pouco, cando remexemos darlle un remexido máis para homoxenizalo. No caso das regas, con que frecuencia é preciso regar? Bueno, é unha cuestión de ollo, cando faga falta. Isto é un aspecto que se colle coa práctica. Co tempo xa veredes o voso composteiro e xa abrindo a tapa diredes está moi seco, hai que botarlle algo. Ou pola contra, está moi húmido. Pero ao principio, para entrenarnos un pouco e coller a dinámica de como está, hai un truco, unha técnica que é a proba do puño. Consiste basicamente en coller unha parte xa homoxenizada de toda esa materia, collemos un fragmento desa materia homoxenizada e apretamos. Se chorrea moita auga é que está moi húmido. Se pola contra apretamos, non sale auga e ao abrir se desfai todo é que está moi seco. E o punto óptimo sería cando apretamos, poden caer unha ou dúas pingas, e ao abrir mantén a forma. Ese é o punto idóneo de humidade. Como vos digo, co tempo xa se fai a ollo, pero para comenzar non está mal recurrir á proba do puño sempre que teñamos dúbidas. Vale, que ferramentas son necesarias para o proceso de compostaxe? Bueno, é moi sinxelo. Compostar é moi sinxelo e fai falta moi pouco material. O esencial e o máis difícil de conseguir, quizáis, é o composteiro e unha ferramenta para remexer, como un aireador, ou tamén podería ser unha gancha ou unha forquilla. Neste caso, o Concello cede, xa sabedes, de xeito gratuito o composteiro e o aireador, co cal o maior problema xa está solventado. Outras cousas que poderíamos empregar ou que poderían facernos falta, pois serían unhas tesoiras de poda para cortar as polas que se botan como estruturante,
ou unha pá para extraer o compost maduro unha vez que este listo. E precisamente neste punto, como se fai a extracción do compost? Bueno, no modelo como que levades, a extracción faise pola parte inferior do composteiro. Todos estes composteiros veñen previstos cun pasador nos seus encaixes, nos eixes, que se pode elevar ata a metade e abrir a porta de abaixo. Así, unha vez que observamos que o compost está ben, abrimos esa parte e cunha pala simplemente recollemos o que nos interese e deixamos caer a parte fresca, a parte de arriba, e continuamos o proceso. A recomendación é que só peneiremos cando sexa estritamente necesario. Quero decir, se vamos a empregar o compost para a finca ou vamos a botalo en tornos frutales, é posible que no noso compost resultante haxa restos de paus máis grandes que non se degradaron, cunchas, pero non xeran un problema na finca ou na horta, e de feito vanlle a aportar un valor nutricional extra por todo ese calcio e todos esos minerais que aportan. Se, por exemplo, para unha maceta algo decorativo nos molestan, bueno, o proceso é sinxelo. Peneiramos un pouquiño, ben sexa mesmo cunha caixa de froita ou cunha peneira xa ao uso, temos que deixar que seque ben o compost previamente para que este fácil de facer o proceso e listo. Pero xa digo, a recomendación é peneirar só nos casos necesarios. Hai que ter en conta que o compost, como decía, como come moi ben, ten un valor nutricional moi alto. E isto podería supor un problema, por exemplo, en macetas sementeiras. O ter unha cantidade de nutrientes tan elevada podería incluso queimar estas sementes. Polo tanto, recoméndase misturalo con terra para macetas no orde de 20% compost e o resto 80% da terra para macetas. Para a horta establecese que entre medio kilo e 4 kilos por metro cuadrado cubriríamos as necesidades de fertilización de xeito sobrado. Na seguinte diapositiva tedes un cuadro no que se amosan incidencias típicas que se observan nos composteiros individuais, a explicación e a súa solución para que vos dedes conta do sinxelo e o fácil que é levar este proceso, porque todo se resolve con remexer e engadir estruturante, prácticamente todo. Así, por exemplo, imaginemos que temos un material que está moi compacto e cheira mal. Que pode pasar? Bueno, pode estar moi compacto porque ten moita auga, un exceso de humidade, ou porque lle falta aireación, remexido. En calquera caso, a solución é engadir estruturante para compensar esta posible exceso de auga e remexer. Listo. Esperamos a que se estabilice, estaría listo. Que temos o material que está frío e húmido. Que lle pasa? Claro, está húmido porque ten un exceso de auga. Esa auga ocupa os socos do aire e non deixa seguir o proceso. Que hai que facer? Engadir estruturante seco e remexer. Novamente solucionado. O caso oposto, o material está frío e seco. Faltalle auga. Como lle falta auga, por iso está seco, non se produce o proceso de compostaxe porque os organismos necesitan auga para vivir e se frena, queda seco. Regamos ou aportamos materia orgánica fresca que xa vai a traer a súa auga e remexemos. Presenza de moscas. Este é un dos problemas máis frecuentes nos composteiros individuais e sempre se debe ao mesmo, materia orgánica sen tapar. Se tapades ben esa materia orgánica, este problema nunca vai a pasar. Neste caso, a solución o remexemos e o tapamos ben. Presenza de roedores. Bueno, poden ser atraídos por algún residuo. A solución é colocar unha malla metálica na base do composteiro. E, de feito, esta é recoméndase sempre, inda que nunca virades ningún, cando vayades a instalar o composteiro, marcade unha malla de metal dun centímetro de luz, máis ou menos, a podes no chan en riba o composteiro. Sen máis, xa co seu propio peso se suxeita aí. Isto vai evitar pois que se meta no composteiro algún roedor e, sobre todo, que non entren toupeiras, que son os casos máis frecuentes porque síntense atraídos por algún resto de comida e van por abaixo. E, bueno, presencia de fungos. Imaginade que un día abrides a tapa do composteiro e vos atopades un cogumelo. Non é un problema. Son parte dos descompoñedores e se transcurre o tempo suficiente para que fructifique o corpo do cogumelo porque non remeximos o que sexa, vamos a velo, pero non é un problema, é un descompoñedor máis, así que nos olvidamos.
Bueno, como vedes, isto da compostaxe é un proceso moi sinxelo, moi factible telo nunha vivenda que teña un pequeno espazo de xardín ou de horta. É moi cómodo, ao final xestionas a túa materia orgánica nos tempos que queres e como queres. É o futuro, polo tanto, animádevos, todos aqueles que xa tedes composteiro e tedes algunha dúbida non a deixedes pasar, podedes contactar connosco o Concello sempre que queirades para resolvela, estaremos encantados, e os que aínda non o tedes, dadelle unha oportunidade, porque de verdad que é un bo xeito de xestionalo, é parte do cambio que vamos a chegar. Así que sen máis, moitas grazas pola atención e xa sabedes, unídevos ao cambio.